Cando é a 1:03 iniciamos este programa especial, esta hora de Del Riego. Ao Laurentino imos dedicar a segunda hora do noso programa no ano do Día das Letras Galegas que a él se lle adica. E fago fincapé no de ano, porque, maila que o pasado 17 de maio, xusto onde estamos, celebrábase esa gala do Día das Letras Galegas. A verdade é que todo este 2023 a él lle está dedicado. Estamos precisamente nese multiusos, Ponte das Cuñas. Estamos nun tempo de radio e un tempo de cultura que chega coa xentileza, coa patrocinio da área de cultura da vicepresidencia da Diputación de Lugo. Rocío López, alcaldesa de Lorenzá. Rocío, que tal? Bo día. Hola, moi bo día. Este multiusos magnífico que se inauguraba pois, o pasado ano, que tiña un test moi especial o pasado 17 de maio, albergando esa gala, esa celebración do Día das Letras Galegas da Real Academia Galega. Sí, evidentemente, bueno, este multiuso se inaugurou fai aproximadamente un ano, xa o cumpriu, e a celebración do Día das Letras Galegas aquí neste local, pois digamos que era ese primeiro exame, así con moita xente, non, cunha afluencia multitudinaria, e a verdade é que, bueno, foi un acto precioso que se celebrou aquí da Real Academia Galega, e, bueno, se non estivéramos este local, pois dificilmente poderíamos facer algo desa envergadura. Para vostede foi moi importante este acto, constame que o seu discurso foi moi ben recibido, porque fixo gala de galeguismo, de defensa do idioma e, por suposto, de defensa do seu veciño del Riego, nun acto moi numeroso onde moita xente quiso compartir a ledicia de que a Mariña este de celebración neste 2023 co gallo dese Día das Letras Galegas a del Riego, non? Sí, foi un acto moi bonito onde, bueno, eu no meu discurso pois quixen máis que nada, por un lado, pois sentir ese orgullo que temos todos os laurentinos de que don Paco, pois o noso veciño, fose homenaxeado como el se merecía por fin. Foi un acto no que fomos, sin duda, a capitalidade, ben o día a palabra, da cultura en todo Galicia. O meu discurso, pois eu creo que foi un discurso de agradecemento a toda a xente que colaborou, e a toda a xente que organizou e que nos axudou pois a preparar todos esos actos relacionados non só a ese día 17, senón todos os actos que se organizan ao longo de todo o ano relacionados ca figura de Fernández del Riego. Dicía eu hai uns minutos, alcaldesa, non é o Día das Letras Galegas, é o ano das Letras Galegas a del Riego. Nese sentido, que valoración estamos a facer de como se está a celebrar? Cúmprense os obxectivos? A sociedade galega está a coñecer máis de preto a figura de don Paco? Eu creo que sí, que sin duda pois todas as actividades que se están a realizar non só ese día 17 de maio, senón que vai moito máis aló, é o ano completo, e creo que, bueno, a día de hoxe eu creo que non queda naide ningún recuncho de Galicia que non sepa quen é Francisco Fernández del Riego. Estás a facer unha labor tamén moi importante no ámbito educativo, é dicir, nos colexios incluso. Eu creo que, bueno, todos os nenos pois conocen quen é don Paco. Nese sentido, en todo Galicia, eu poido ver pola prensa que se están a levar a cabo tamén moitas actividades, e aquí en Lourenzá, dende a mesa coordinadora don Paco, estamos a traballar tamén nese sentido. Próximamente imos a ter aquí un curso da universidade, e tamén o próximo 25 de xullo, cumpríndose ese aniversario dese primeiro discurso galeguista que don Paco daba no balcón do Concello, pois se vai a celebrar tamén aquí un acto. Entón eu creo que nese sentido pois se están a cumprir as expectativas, e se están a celebrar pois actividades ao longo de todo o ano. Non foi casualidade que lle dedicaran a Francisco Fernández del Riego este ano. Detrás hai un grande traballo, o Concello estivo pois facendo fincapé en que don Paco merecía
ese privilexio, ese honor. Creouse a mesa don Paco, falaremos cun dos seus representantes nos vindeiros minutos. Cando vostede, hai máis ou menos un ano, coñece que efectivamente o 2023 será o ano de Del Riego, leva unha enorme satisfacción, non? E dá por bo feito todo ese gran traballo, non? Sí, evidentemente, a ver, foi un día, pois lembro de ledicia, de moita felicidade, porque como dixen antes, pois se facía xusticia e por fin pois se lle adicaba a don Paco ese día que el mesmo tiña tan merecido por ser incluso o creador do Día das Letras Galegas, e ademais era unha labor na que levábamos traballando non só dende esta corporación, sino tamén dende corporacións anteriores e dende o tecido asociativo e, bueno, dende toda a veciñanza, pois se levaba traballando e se levaba pedindo a ver se por fin pois se lle dedicaban as letras galegas, e por fin vimos ese soño feito realidade. Entón para nós e sobre todo para os laurentinos pois é unha gratificación pois enorme. E tamén para os laurentinos pícaros, moita da actividade co gallo das Letras Galegas 2023 foron dedicadas aos pequenos e ás pequenas con gran implicación dos centros de ensino. Sí, a verdade é que a labor, o dixen antes, a labor que se levou nos centros de ensino, a labor educativa en torno á figura de Del Riego, pois tamén foi moi completa. A min me consta por cercanía, pois aquí no colexio, no CEI Juan Rei, e me imagino que noutros colexios do resto de Galicia pois sería similar, pero aquí a verdade é que traballaron moito en torno á figura de don Paco, incluso pois foron gañadores dese concurso de cartéis da Xunta de Galicia, e como digo eu, pois que os nenos, escoitar aos nenos falar de don Paco, pois a verdade é que dá o gusto ver como coñecen pois toda a súa vida. Falábamos da mesa don Paco, paso o micrófono a un novo convidado neste tempo que estamos a dedicar a Del Riego, neste multiusos Ponte das Coñas, que o pasado 17 de maio albergaba ese acto da Real Academia Galega. Decía a alcaldesa, e facemos tamén fincapé en que nada desto tería sucedido sin o grande traballo da creada mesa don Paco. Xosé Luis Fernández é membro da mesma. Xosé Luis, que tal? Ben. Como foi a idea de crear unha mesa, de poñerlle ese nome, en torno a ela traballar, primeiro, para que lle deran o Día das Letras Galegas a Del Riego, e segundo, para que fose un ano del Riego con gran repercusión. Xosé Luis. Ben, a idea, se non mal non recordo, foi unha iniciativa, unha proposta do Concello para integrar a representantes de distintas sensibilidades en un traballo dun colectivo. Plantexouse que ao marxen xa dos propios grupos políticos que era requerida a súa presencia nesa mesa, pois xente que se movía no ámbito deste traballo, como podían ser Manolo de Cartas e Pepe Celeirao, estudosos da figura de don Paco, e a través da Asociación de Patrimonio Laurentino, que tamén traballaron dando pulo a esta idea, pois entón éramos representados, nada máis que iso. Ti chegaches a coñecer en persoa a don Paco, Xosé Luis? Físicamente sí, non tuve ni siquiera ocasión verbal de falar con él, pero sí, o conocín porque eu xa estaba aquí fai moitos anos. Cando entras nesta encomenda da mesa don Paco, que chama a atención do seu traballo? Porque claro, hai un Del Riego, activista, escritor, editor... Eu valoro dúas cousas. Por unha parte, valoro a figura do Paco como masa, como cemento de unión de diferentes sensibilidades e inquedanzas nos tempos da posguerra, despois do alzamento militar. Realmente foi quen, a través de iniciativas propias conxuntas, motivou e aglutinou a moita xente co espírito creador en defensa das cousas. Primeiro, do recoñecimento do galeguismo como un suxeito propio e, sobre todo, da defensa da lingua propia, da lingua galega. Unha lingua que perde falantes. Que pensaría don Paco en 2023 da situación do noso idioma que por primeira vez na historia non é o máis falado en Galicia? O teu entender, Xosé Luis? Pois, a meu entender, don Paco, neste caso, o primeiro que sentiría sería bastante unha mágoa, unha pena, por ver que todo aquel traballo que impulsou e que levou ao longo do tempo, por motivos que podíamos expoñer longamente, pois non chegaron ao termo que se quería. Segundo, supoño que tería unha visión, unha actitude moi crítica con respecto ao goberno actual da Xunta e outros gobernos anteriores,
porque realmente é triste que usan a lingua galega solamente como estrategia electoral, como puro teatro e con bastante hipocresía. Non priorizan a lingua, unha lingua minoritaria, con carácter de discriminación positiva, sino ao revés. Se está convirtiendo realmente en unha lingua moi minorizada, ameazada por distintos factores, como sería o español a través de distintos medios, outras linguas que de imposición nas redes sociales, un ámbito que se move. Entón, unha labor que sería de realmente priorizar a defensa e a promoción da nosa lingua non se leva a cabo, pero máis que nada por un motivo puramente ideolóxico. Bueno, e falamos de todo isto, Xosé Luis, nunha xornada na que moitos estamos boquiabertos vendo que sucedía onte en 3 localidades galegas onde se instalaban valados deturpando os topónimos oficiais. Sí. O tema é que non é tanto o feito de que se faga, sino que ao tempo se está considerando como un proceso totalmente naturalizado. Eso é triste. Eso que podía causar sorpresa e novidade, hoxe se asume como unha cousa que sí, están aí e o poñen. Pero eso se pode estender ao ámbito do que estamos sufrindo ou podemos chegar a sufrir no resto do Estado, que defensa de posturas totalmente antidemocráticas, totalmente antisociais, se cheguen a naturalizar e consideralas como algo que se pode aceptar. No caso de Del Riego, el nunca separou o seu activismo político, lingüístico, da actividade cultural e editora, non? Sí, o que pasa é que, vamos, eu xa che digo que sí, agora falaremos con Manuel Román. Está Manolo que como biógrafo de Del Riego, sí. Pero eu entendo que Del Riego tuvo 2 períodos no que pude estudiar da súa longa vida. É o período hasta o 77 en que realmente foi impulsor de 50.000 actividades de tipo cultural. Aí temos o Día das Letras Galegas, etcétera, etcétera. A Editorial Galaxia, temas que vos expoñera a mí e Manolo. E despois, a partir do 77, digamos que puxose de lado no que é na propia actividade política, ciñíndose na máis a tema cultural, fillos no sentido figurado, fillos que mamaron e que a través del fillos intelectuais chegaron, exactamente, colleron distintos roteiros na súa actividade política. El comprobou que os tempos eran os tempos e seguiu insistindo en cuestión de idade e máis cuestión de pensamento propio na propia actividade cultural. Voltando á mesa don Paco, Xosé Luis, o traballo ten que continuar, non por ter celebrado o 17 de maio as letras galegas, a mesa vai esmorecer e deixar de ter actividade, non? Sí. Que resta por facer dende a mesa don Paco? Home, pois, por punto, hasta o remato deste ano, temos o que comentaba Rocío fai un pouquiño, que a celebración dunha forma diferente do día 25 de xullo. Temos no mes de setembro, que é un encontro a través da Xunta de Galicia, da Facultad da Universidade de Santiago, un encontro con figuras ben recoñecidas que versarán sobre a figura de don Paco. Non sei, porque non teño o programa na cabeza, pero supoño que ao longo do ano se seguirán facendo actividades de tipo cultural relacionadas con publicacións do mundo de don Paco, e intentaremos despois a exposición mantela con carácter permanente, a exposición que se fixo a través da Xunta Editorial Galaxia, para que permaneza aquí no tempo e poidan distintos colectivos, ben escolares ou xente da pé, podela seguir ollando. Preguntaba ya en uns minutos a alcaldesa, a Rocío López, que valoración facemos de como estamos a celebrar a repercusión do Día das Letras Galegas, perdón, do ano das Letras Galegas de Del Riego. É que iso é como un cuadro. Se miras o cadro de cerca ves unha cousa e se o miras con perspectiva ves outra. Se miramos de cerca, nosotros conservamos aínda a ilusión do traballo a facer, o traballo feito e o traballo a facer. Entón, digamos que temos unha opinión bastante máis positiva. Son bastante, digamos, escéptico neste tema. E penso que o ano don Paco, como o ano de outros autores anteriores, a incidencia era moi limitada, porque a repercusión que ten é como o cohete que se tira, desaparece o fume e morre, porque realmente a incidencia tiña que ver por parte das administracións que permanentemente potenciasen o que é importante nós, é un idioma, porque a perda dun idioma non é como a perda dunha casa, incluso como a perda dunha aldea, é a perda dun patrimonio irrecuperable. É case a perda dun pobo, non? Exactamente. Bueno, xa lle digo eu que hai administracións que se iban a seguir pulando
o Concello de Lourenzá, coa súa rexedora aquí presente, ou, por exemplo, tamén a Deputación de Lugo, neste caso, coa área de Cultura da Vicepresidencia, que fai posible esta mesa redonda, pero, bueno, con todas as áreas, neste caso, da Deputación, que creen tamén no galego os 365 días do ano, e, por suposto, que salvagardan as figuras de quen loitaron por el, como é o caso del Riego. Falo agora con Manuel Román, biógrafo de Francisco Fernández del Riego. Manuel, que tal? Bo día. Bo día. Como o caso do que lle estamos a dedicar o ano das letras galegas, un laurentino afincado nas Rías Baixas, non? Sí, en Boiro, concretamente. Bueno, no caso de, efectivamente, Manuel Román, nas Rías Baixas coruñesas, no caso de Del Riego, 70 anos en Vigo. Como era Del Riego antes de viaxar cara a cidade olívica, Manuel? Bueno, Del Riego, pois antes de viaxar á cidade olívica, pois pasou a infancia e adolescencia en Lourenzá, despois trasladouse a Santiago, a familia, pois, eran moitos irmáns, 11, que irían estudiarlos a todos, entón buscaron unha cidade que tuvese por centros de ensino, e por iso foi o motivo de marchar de Lourenzá a Santiago. Santiago coincidiulle precisamente pois, coa época da República, e depois coa guerra, e despois xa despois de rematar a Guerra Civil pois trasladouse a Vigo porque Santiago non era segura, a pesar de que era unha persoa moi coñecida. Bueno, o seu nome pois ainda impuñía respeto por o seu pasado republicano e galeguista, e bueno, non era seguro o lugar de Santiago, por iso marchou a Vigo. Marchou a Vigo, estivo ali, insistimos, como 70 anos, pero nunca deixou de ter corazón mariñao, non? Sí, totalmente. O sea, as raíces, Del Riego sempre tivo raíces aquí, a esencia do seu ser estaba en Lourenzá. Vamos a ver, dicía o seu íntimo amigo, foi un íntimo amigo do Otero Pedrallo, que no seu val xórxico calaustral de Lourenzá aprendeu amor e cortesía de vida ás cousas eternas e sinxelas, e tiña razón don Ramón, porque aquí realmente foi onde el pois aprendeu pois o que as tradicións, os costumes, a forma de ser, a forma de comportarse, a forma de falar, é dicir, a cultura do povo. Esa cultura do povo que el despois asimilou e interiorizou e dunha forma máis racional, xa de alguna forma pois convertiu esa parte emocional nunha parte xa nunha algo máis fixa, máis exata, non? El realmente, si el realmente pois que viviu toda a vida para Galicia, pois en Lourenzá realmente pois fixo unha metamorfose, unha transfiguración de Lourenzá en Galicia. Lourenzá foi pelo seu microcosmos. Lourenzá foi para ele o microcosmos. Quedo con esa frase. Parece unha reflexión fermosa e aceitada. Podíamos decir dende fora que Del Riego era un hiperactivo, non? Non se podría entender de outro xeito que tivera tanta actividade de tantas facetas. Como era a súa personalidade? Bueno, era un home polifacético, como estás dicindo ti, totalmente. El actuou pois, en moitísimas cousas, non? E o bonito tamén é que, o curioso, é que moitas veces non era o que estaba en primeira liña, senón que precisamente o que aportaba, o que axudaba os demais a poñerse en primeira liña. Isto pois, é unha das moitas razóns que, por exemplo, pois, non ten obra literaria de creativa de primeira orden, pero divulgativa importantísima, porque el é o que axuda, pois, por exemplo, pois, despois da guerra, a través da Editorial Galaxia, os escritores novos que van xurdindo, a poñerse en contacto coa xente anterior a Guerra Civil. Hai un dato que se comentou xa varias veces este ano, que, por exemplo, pois, Neira Vilas, non? O Xino Boneira, que cando lle deron a ler o libro... Claro, o poeta do Courel, cando lle deron a ler o libro dos vellos onde ven a enamorarse, non sabía quen era Castelao. O sea, entón, o papel este de poñer en conexión a xeracións futuras, a Méndez Ferrín, Franco Grande, coas xeracións anteriores, é un papel importantísimo del. E depois tamén moito pois, o que é a conexión co exilio americano e coa Galicia de migración. El realmente mantén contacto con toda esta xente, non? Por lo tanto, podemos falar de Del Riego como un nexo entre xeracións. Era unha persoa afable? Sí, totalmente afable, e neso totalmente. O sea, el realmente hai que pensar que el é a alma mater da xeración Galaxia. A xeración Galaxia de unha forma é continuadora, e incluso podemos ir xa ao rexurdimento, podemos ir ao Seminario de Estudios Galegos, podemos ir ás Irmandades da Fala, podemos ir á xeración Oso, podemos ir mesmo ao Partido Galeguista. De unha forma, entón, ele é o continuador realmente de Manuel Murguía, de Antón Vilar Ponte, do Otero Pedrallo, ou mesmo de Castelao. Hai un dito que en Casa de Ferreiro coitelo de pau. No caso de Del Riego, non, porque estamos a celebrar o ano del Riego, das letras galegas,
a persoa que realmente foi prácticamente o inventor desta celebración, non? Sí, sí, el foi o inventor, o sea, el realmente, xa hai artigos del, cando era estudiante en Santiago, na actividade estudiantil e cultural, xa hai artigos en donde ele xa reclama un día po libro galego, pero bueno, depois paroso a Guerra Civil todo, e despois, unha vez que entra na academia, que entra no 60, pois unha das primeiras aportacións que el fai precisamente é tratar de facer un día. El sempre pensaba de que así como pois, había o día de libro o 23 de abril, o día do libro para as letras españolas, en outros países igual, pois que había que facer tamén algo que de alguna forma resaltase a lingua e a cultura galega. Entón, buscou isto de homenaxear a un escritor ou unha escritora, que é tamén, pero, sobre todo, no fondo, quizá era de popularizar a lingua e a cultura, quizá no fondo máis da cuestión. Isto propuxo, ela máis Ferro Couselo e Manuel Gómez Román, pero, bueno, a idea é dela, a iniciativa é dela, evidentemente. Permítesme que fagamos unha pausa, Manuel, despois continuo falando contigo, porque temos, neste caso, por liña telefónica, Malores Villanueva, ela é profesora editora, crítica literaria e doutora en Filoloxía Galega pola Universidade de Santiago de Compostela. E tamén autora de Francisco Fernández del Riego, un loitador pola idea de Galicia. Malores, grazas por estar connosco. Gracias a vos, un placer. Incorporarte a esta hora que estamos a dedicarlle a Del Riego. Un loitador pola idea de Galicia. Por que ese subtítulo que queres significar con el, Malores? Pois a verdade é que o subtítulo do libro é del, non é meu. El publicou no seu día unhas pequenas memorias no Faro de Vigo, que titulou, eran en varias entregas, que titulou Memorias dun loitador pola idea de Galicia. E cando eu cheguei a esas páxinas, pois a min pareceume que xa tiña o título, porque se el mesmo escollera pois esas palabras, ese sintagma, non, para definir a súa vida, a súa trayectoria, pois que mellor, non? Eu seguro non o faría, non escollería nada máis salientable. E cría, ademais, que respondía moi ben a toda a singradura da súa vida. Un loitador, porque en todo momento as cousas non lle foron doadas, e sempre loitou, e ademais por unha causa, por unha idea, que a de Galicia, que durante moito tempo estivo perseguida, mal vista, e polo tanto eu creo que loitadora que ialle moi ben, e a idea de Galicia é o que o moveu toda a súa vida. El sempre dicía que nunca se torcera do camiño, e ese camiño guiouno esa idea dunha Galicia dona de seu, unha Galicia cunha lingua e cunha cultura propias. Bueno, esa idea sería vixente agora en 2023, non sei se por sorte ou por desgracia. Sí, sería vixente a loita, en ese caso é por desgracia, non? A idea de Galicia sempre ten que estar e prevalecer, pero oxalá non tiveramos que loitala, que reivindicala, pero bueno, por desgraza avanzamos, pero seguimos a ter que pelexar día a día pois por reivindicar o que é propio, non? O idioma propio de Galicia, que é o galego e a súa cultura, non? E estes días estámolo a ver, por exemplo, non? Sí. Hoxe mesmo, non? Un día no que nos preguntamos que está a suceder con noso idioma e coa falta de respeto para con el. Malores, cando asumes esta encomenda, cando principias a escribir Francisco Fernández del Riego, un loitador pola idea de Galicia, cando tes o papel en branco diante, antes, supoño seguro, que tiveches unha labor de investigación para coñecer a figura de Don Paco. Que foi o que máis se chamou a atención, o que destacarías del? Sí, a ver, eu tratei, eu coñecino bastante
en profundidade. Entón, pois xa había poucas cousas que me puidesen sorprender, porque eu coñecino facendo unha tese de doutoramento sobre os primeiros anos de Galaxia, no que el era pois unha figura fulcral e polo tanto toda esa parte que eu tiña moi investigada e que falara con el ademais e que me contara e que lera, pois sorprendeume menos porque xa coñecía, lóxicamente no seu momento si o fixo, non? Pero non tanto agora. Agora co paso do tempo, claro, eu fun a outras etapas súas vitais anteriores a ese aos anos 50, onde eu non recalara tanto, e é certo que a mí me sorprendeu a súa mocidade, o seu compromiso de mocidade, que o coñecía, pero sorprendeume que fose tan rotundo, que estivese tan activamente en tantas frontes, sendo tan novo, non? Pois na universidade xa reivindicando a galeguización da Universidade de Santiago, que tamén o poderíamos reivindicar hoxe, pois dentro do Partido Galeguista como unha figura esencial a que Alexandre Bóveda pois dille nunha carta, non, que é unha persoa indispensable para o partido e que lle pide, non, que acompañe a Castelao nos mítins, e iso dá xa idea da súa relevancia como esa voz nova do partido dentro do Seminario de Estudos Galegos, como articulista, e esa faceta tan poderosa antes do 36 sí que me resultaba máis descoñecida, con esa fondura. Unha pregunta que lle estou a facer a toda a xente que está a participar neste tempo adicado del riego. Malores, valoración sobre como se está a celebrar este ano das letras galegas o laurentino, a repercusión, se están cumprindo os obxectivos, ao teu entender. Sempre eu creo que temos que aspirar a máis e deberamos aspirar a máis, non? Eu creo que se poderían facer moitas máis cousas e por exemplo, en Vigo, non? Que é unha cidade que aínda non fixo un gran acto cando el estivo aquí boa parte da súa vida e ademais el participou da vida da cidade dende todos os ámbitos, non? Dende o cultural, participando nos xornais, na creación da editorial Galaxia, pois donando a súa biblioteca Pinacoteca, na que me atopo agora mesmo falando con vos, pois o seu arquivo, non, valiosísimo, pero tamén participando en artes gráficas, ou sendo a persoa que cando en Citroën non se puñan de acordo a patronal e os traballadores, a persoa de consenso, a persoa que se xuntaba a chegar posturas, era Francisco Fernández del Riego. El estaba moi presente na cidade e eu creo que a cidade débelle moito neste ano aínda quedan uns meses, pero aínda non fixo os actos que el merecería e o recoñecemento que el merecería. Bueno, pues queda claro esa petición para que Vigo se sea, pues eso, xusta con un home que pasou 70 anos e que foi moi importante a nivel cultural, pero tamén social. Tía, acabas de aportar un dato, non sabía que Del Riego era tamén un mediador neste caso sindical entre sindicato, entre traballadores e empresa, é curioso coñecelo, pero tamén podemos decir que Del Riego era un hincha máis do Celta de Vigo, non? O que falaba de que era un vigués máis, non? Sí, era socio de Cuberta e
e os domingos vestíase. Agora xa non se estila iso, agora o fútbol vaise así de calquera maneira, pero el, as fotos que hai indo a Balaídos, vestido elegante e animando o seu equipo, que era o Celta, e el sempre foi moi futboleiro. Hai moitos aspectos del moi diferentes, era unha persoa moi rica en matices, non? Bueno, pois a ver se recolle a luva o Concello de Vigo e fai xustiza e lle dedica a Del Riego algo dos actos deste ano. Foi un placer que compartiras este tempo connosco en Valores. Sei que non dispoñas de moito tempo, pero agradecido á audiencia de poder contar contigo como profesora, como editora, como crítica literaria, pero como tamén autora de Francisco Fernández del Riego, un loitador pola idea de Galicia. O prazer é meu e, ademais, agradezo moito que despois do 17 de maio pois sigue sendo o ano de Don Paco e que se siga falando e que se siga reivindicando a súa figura. Por nós que non quede. Grazas, Malores, ata vindeira ocasión. Grazas a vos, unha aperta. Continúo cos convidados que están a pé de mesa no multiusos Ponte de Cuñas de Lourenzá, onde o 17 de maio se realizaba ese acto da Real Academia, o propio Día das Letras Galegas. Manuel Román, sigo contigo. Falando de mariñaos en Vigo, como era a súa relación con Cunqueiro? Bueno, foi unha relación de amizade de toda a vida. Eles coñeceronse aquí nas festas, precisamente en Lorenzada, as festas de Conde Santo, cando eran nenos en pantalón corto, e sempre dicía que tomaron copa de anís e uns churros e foran deixaran que poñer a sorte do paxariño. Esta relación despois continuou cando xa máis adolescente ele escribía no periódico nun semanario que era o Vallibre en Mondoñedo, onde estaba Cunqueiro, o director era Trapero Pardo, Gamallo Fierros, Aquilino Iglesia Alvariño. E esta amistade, xa chigo, esa amizade continuou despois tamén na época xa máis un pouco maiores. Simplemente, solamente houve un cambio de camiño despois da Guerra Civil. Despois da Guerra Civil, como dicía Del Riego, collemos camiños distintos. O sea, foi cando o acercamento de Cunqueiro un poquinho ao falanxismo, entón aí houve un certo separatismo entre os dous, non? Pero, cando despois de Cunqueiro de estar uns anos en Madrid, cando perdeu os favores do réximen, pois volveu para Mondoñedo triste, melancólico, sin un peso no peto. Apareceu o seu amigo Del Riego, que foi, además de amigo, da amizade, pois tamén lle brindou, foi case un psicólogo para el. Hai cousas que están por enriba da ideoloxía. Exacto, entón, eso foi unha fortuna tamén para a cultura galega, porque evidentemente as cualidades literarias de Cunqueiro son extraordinarias. Entón, era un home perdido para a literatura galega, pero a teima de Del Riego porfiou que ti tes que escribir en galego, tes que escribir narrativa, xa escribir as poesías, tes que escribir, e conseguiu, depois aí un Berlín a familia, as crónicas dos Xantos, outras obras que son capitales na súa literatura, é precisamente, gracias ao que te dicía antes, comentaba, Del Riego, que está, como é o segundo que está, pero saca a flote outras persoas. De Cunqueiro, podemos dicir tamén de Celso Emilio Ferreira e outros máis, que gracias á teima de Don Paco, estas figuras son importantes na nosa literatura. Oye, coñecías o dato que nos aporta Malores, hai un minuto, de esa mediación que él facía incluso entre empresa e traballadores na Citroën? Sí, que coñecía, sí. O sea, un dato que está aí, é que foi precisamente, el traballou en algúns momentos determinados, porque é unha das cousas que tivo durante toda a súa vida, que non tiña ningún tipo de interés económico. Comentábamos, ten unha irmá viva aínda, unha irmá que ten 101 anos, vai para 102. E non hai moitos días mo comentaba ela que unha das cousas que máis emocionaba respecto ao seu irmán é que era o desinterés, cando falaba, chamas a María Armá, do desinterés, era o desinterés económico. O sea, el prácticamente, empezou a pagar a seguridade social xa nos anos 70, o sea, non cobraba, estuvo na Penzol estuvo 50 anos sin cobrar unha peseta. Unha entrevista que lle fixeron na Penzol, entrevistas, no momento determinado o periodista preguntou isto, e entonces non se deu conta, dixo, pero este home é tonto, como que non cobra nada, está aquí, non? Entón, este desinterés foi realmente unha das características da súa personalidade, non?
Xa para rematar, a pregunta común que lle estou a facer a todos os convidados e convidadas deste tempo adicado a Del Riego. Valoración de como está a ser o seu ano literario, o seu ano das letras galegas. Bueno, vamos a ver, o que dicía antes Xosé Luís, pois ten razón, o que dicía tamén Malores, que tiñamos que facer ainda máis, pero, bueno, eu, desde o punto aquí de vista de Lorenzá, pois penso que, bueno, que a través da mesa que se creou, esta mesa coordinadora, pois, deste aspecto, penso que está funcionando bastante ben, non? Estás levando un montón de actos, que xa empezaron o 7 de xaneiro, con un ato que houve aquí pois, musical, despois os atos que houve en todas as parroquias de Vilanova, en San Xurxo, en Santo Tomé, en San Adriano, con presentación dos libros, un deles o que presentou Malores, por exemplo, este que comentabais antes, cun acto, un memorial deportivo musical dirixido aquí á xuventude, que foi, creo que a final de abril. Bueno, non recordo máis, pero, bueno, realmente, pois, moi positivo todo o que estuvo facendo. Depois, bueno, o 17 de maio, que foi un día realmente, pois, eu penso que desde un punto de vista de Lorenzá, pois, extraordinario, sobre todo porque eu que teño 72 anos, pois, casi nunca vin o sentido de comunidade que tivo ese día aquí a xente en Lorenzá, a veciñanza, un sentido de orgullo, de algo, non? Algo que crea eses lazos que son, bueno, moi importantes, eu penso que non pobo, porque de unha forma pois, nos fan estar orgullosos da nosa tradición, dos nosos devanceiros, do noso presente e tamén pois, do noso futuro. Algo que consigue un bo patriarca, non? Exacto, justamente, gracias a él. Gracias aos tres. Agárdanos Lourenzo Fernández Peto, outra voz autorizada para falar Del Riego. Ele é catedrático de Historia Contemporánea da USC, autor do limiar do libro Diario de Guerra, que recolle un texto de Fernández del Riego conservado na Fundación Penzol. Estiveron no multiusos Ponte de Cuñas a alcaldesa Rocío López, grazas Rocío, representando a mesa don Paco, Xosé Luís Fernández, e como biógrafo de Del Riego Manuel Román. Grazas aos tres. E saludamos en Radio Voz a Lourenzo Fernández Prieto. Ele é catedrático de Historia Contemporánea da USC e tamén autor do limiar do libro Diario da Guerra, que recolle un texto de Fernández del Riego conservado na Fundación Penzol. Ademais, o noso convidado é dende hai unhas semanas novo membro da Real Academia Galega. De feito, arestora está na súa primeira reunión, na primeira xuntanza nesa condición. Lourenzo, que tal? Bo día. Moi bo día. Para falar de Del Riego, todos os minutos son necesarios, non? Pois sí, a verdade é que sí, porque, bueno, a experiencia que tiven con él, aínda que xa era un home coñecido por min, pero a experiencia que tiven relativamente hai pouco, é dicir, que foi traballando co seu diario de guerra, foi especialmente reveladora do que, non do que coñecemos, sino do que descoñecemos, non? Que é o que nos dedicamos os historiadores, precisamente, a descubrir aquilo que non é coñecido. O que é coñecido e repetido non ten tanto interés para nós, non? Bueno, que Diario da Guerra? Como definirías esa publicación? Insistimos que está conservada na Fundación Penzol. Pois, a verdade é que unha digamos, como unha descoberta aparentemente pouco importante, por eso non estaba editada. Tamén non estaba editada porque trataba un asunto que nos reflicte o pasado incómodo. En realidade, pois, a recollida prácticamente diaria que vai facendo Del Riego do que lle pasa na fronte de guerra, xa un pouco antes, mentras acaba de rematar as prácticas en Salamanca, o que nos descobre, pois é unha realidade humana, íntima, pero profundamente histórica, por un lado, e profundamente política, polo outro, non? Porque o que el vai relatando de forma espida, se o vemos desde hoxe, en realidade non é o que chamamos guerra civil, sino unha guerra mundial, que é o que ele está vendo. É a guerra de España, que se chamou sempre, por outra parte, non? É o antecedente da Segunda Guerra Mundial. O que está vendo na súa batería antiaérea son combates das escuadriñas que logo protagonizarán a Segunda Guerra Mundial, cos dous bandos da Segunda Guerra Mundial, por un lado o aliado e polo outro o bando do eixo.
Eso que el describe. E por outra parte, estamos tamén vendo unha persoa profundamente pacifista, profundamente liberal, profundamente galeguista, sentidamente demócrata, que está sufrindo na fronte de guerra a experiencia de algo que él nunca esperou que pasara e que desde logo non quería que pasara, non? En ese sentido, alguén da elite intelectual como a él, que estaba destinado a ser catedrático da Universidade de Santiago da Facultade de Dereito e que solo o golpe torceu ese destino, tráenos, digamos, desde a posición de alguén intelectualmente pois moi ben situado o pensamento que moitos outros non puderon escribir. O mellor dito, sí que escribiron, pero expresaron de outra forma, non? En centos, milleiros de cartas, de notas, de postais ou de memoria oral que non sempre é capaz de explicarlo tan ben como ele explicou. Cal é o estilo que escolle del Riego para este diario da guerra, Lourenzo? Ele é moi escueto, é moi parco na súa escrita, escribe moi pouco cada día, vai reflectindo casi sempre o mesmo, describe a paisaxe, describe o que lee, que é moi chamativo, todo o que lee, e describe sobre todo os movimentos de tropas, ¿no? Cando se moven, cando trasladan a súa batería antiaérea. Está na fronte de Teruel, está na fronte do Ebro, estará despois na fronte de Extremadura, está sempre en primeira liña e describindo pois unha situación que sempre é próxima á morte, nunhos casos, en outros casos de profundo aborrecemento, non? Porque que se aproxima moito ademais xa, ou a min faimo lembrar, o que logo coñeceremos como existencialismo, non? Porque efectivamente, bueno, pois ten esa sensación de que non fai o que quere facer nin estar onde quere estar, non? É unha sensación de valeiro enorme que lembra, precisamente, antecede ao que logo leeremos pois, en Sartre ou en Camus ou noutros autores, sobre todo franceses, despois do ano 45, non? Ata que punto a guerra marca a vida, pero sobre todo a obra del Riego? Non é que a marque, é que a desmarca, porque en realidade o que fixo o golpe a guerra foi cambiar o rumbo radicalmente, non desde el Riego do Partido Galeguista ou da cultura galega, sino o rumbo digamos, do liberalismo español, da democracia construída no primeiro tercio do século, e tamén da República, porque sempre asociamos o golpe á guerra solamente con 5 anos de República, pero en realidade o que se está torcendo é pois a experiencia parlamentaria de pluripartidismo que ten 100 anos de existencia en 1936, ¿no? Nese sentido, bueno, pois o que é realmente interesante, pero tamén dramático de entender a partir deste diario e de quen era del Riego antes e quen foi despois, pois é como aquel golpe, aquela guerra provocada polos golpistas que acabou coa victoria deles no 39 e coa capacidade para continuar despois do 45, a pesar da derrota dos seus aliados, naquela Europa na que se estende a democracia, pois o que nos demostra é a capacidade das persoas para sobrevivir pois nas peores circunstancias, non? Tamén as solidaridades, tamén os apoios recíprocos, como el foi tendo posteriormente, e como se ve que ten tamén na propia guerra, non? É algo que tamén se ve no diario. Ten enfrentamentos con algunhas persoas, entre que o relata moi por encima, e sobre todo o relata en algunha entrevista a maiores, pero sobre todo, digamos, hai unha rede de solidaridades e de apoios que tamén que permiten que todas esas persoas sobrevivan. Unas suposicións sempre son perigosas de non producirse un golpe de Estado do 36. Ata onde tería chegado del Riego? Bueno, non é nada perigoso. A historia contrafactual é unha forma incluso definida de facer historia e en todo caso o que facemos sempre na vida, non? Que teria pasado en caso de non ocurrir isto? Pois é moi fácil de entender. Del Riego era encargado de clases prácticas de unha materia de Dereito e era profesor ocupante da plaza de Dereito Civil. Sen dúbida, co novo que era, coa trayectoria que tiña e coas súas capacidades, pois acabaría sendo catedrático de Dereito Civil da Universidade de Santiago. Sen dúbida ninguna. E moi posiblemente pois sería un conselleiro dunha
dun goberno galego de ter continuado o Estatuto do 36, non? Como, vamos, non é nada extraordinario pensar isto. Pola súa posición, polas súas capacidades, pola súa implicación política, pola súa vontade de intervención política que xa tuvo como estudante da FUE, non? Bueno, como moita outra xente que viveu en carne propia a Guerra Civil, incivil, o golpe de Estado, a Guerra de España, Lourenzo, despois de moitos anos viviu esa experiencia sin revanchismo, que non quere decir sin desexo de xustiza, non? Sí, bueno, é algo que caracterizou precisamente eso que coñecemos como a transición á democracia, non? Que efectivamente no propio nome leva implícito algo que he vivido, que he coñecido e que non é impugnable porque non podemos cambiar o pasado, non? É dicir, que os historiadores o que intentamos é explicalo. O que pasa é que foi algo que marcou tanto o presente que sigue sendo motivo de discusión retrospectiva, igual que o propio golpe ou a propia Guerra de España. Pero se algo temos claro é que podemos pensar o pasado de outra forma, o que non podemos é modificalo. Só podemos modificar o presente. En ese sentido, eu creo que a acción e o traballo e a testemunha del Riego, que puido ter sido fusilado ou paseado 2 ou 3 veces desde xullo de 1936, e como el decía, son un home afortunado, sempre mirei de frente á morte e sempre conseguín evitala. Bueno, pois el na transición efectivamente non foi alguén que se comportara con revanchismo, non? Incluso foi capaz de entender que houbera compañeiros do Partido Galeguista que seguiran vías distintas ou incluso que tuveran cargos no franquismo, non? Eu creo que iso é algo que caracterizou a transición, efectivamente, pero non caracterizou a transición de todo o mundo. É dicir, el, por exemplo, nunca fala de reconciliación, fala de perdón, pero sempre quixo recordar a verdade, non? E iso é algo que por outra parte, na propia lógica democrática posterior á Segunda Guerra Mundial, establece a propia ONU, non? É dicir, non podemos desvirtuar o pasado, non podemos engañar o pasado, non podemos contar un pasado diferente do que foi. Temos que recoñecer a verdade do pasado para garantizar precisamente pois o conforto das víctimas, pero tamén pois a capacidade de reconciliación, pero reconciliación sobre a verdade, non sobre o engano, e moito menos sobre digamos, a difuminación das responsabilidades, non? Eu creo que a grandeza daquela xeración, e del en particular, foi que foi capaz de perdoar, non? Pero nunca quixo esquecer, non? Como tampouco quixo Semprún, que era da súa mesma xeración. É dicir, eles, incluso un pouco máis novo, eles sempre quixeron lembrar como foran as cousas e onde estuvera a xustiza, onde estuvera a democracia e onde non estuvera a democracia. E isto é algo que, cando falamos do pasado, temos que ter presente. Precisamente por eso cada vez é máis importante falar, por exemplo, de Guerra de España e non de Guerra Civil. Nunca. Guerra Civil é un nome que lle puñeron desde fora, fundamentalmente os británicos, e que ao final o franquismo, na súa última etapa, adoptou precisamente porque era cando necesitaba deixar de chamarlle cruzada de liberación, guerra de liberación, alzamiento, movimiento, buscaban outro nome, pero para pasar desapercibidos, precisamente para facer esquecer o que fixeran, non? Xa pasaran 4 décadas, era tempo de pasar páxina, e eles empeñaron tamén en pasar páxina. Pero non era o franquismo que lle chamaba Guerra Civil, non? Ao final se asentou ese tema, ese nome, pero visto desde o século XXI, bueno, é un nome que tamén debe estar en revisión. Como estuvo xa no pasado, non sempre se chamou así, pois neste momento non é unha boa forma de entender que pasou e por qué. Sei a resposta, pero quero facer igualmente a pregunta. Fallan moitos máis del Riego? Bueno, sí, e eu creo que hai moitos máis del Riego. O que pasa é que tamén é significativo que non lles fixemos caso. Quero decir, cada xeración escribe o seu presente. E os historiadores tamén, en cada xeración, construen o seu pasado, non? Inevitablemente. En ese sentido, del Riego tiña un certo amarguexo, porque que a propia non edición do libro da Guerra demostra, do diario da Guerra demostra, porque, bueno, a xeración que construiu o nacionalismo
pasoulles páxina, non? Non era xente moi maior, eran os que tiñan a memoria republicana, eran os que tiñan a memoria do galeguismo, pero, bueno, había outra xeración disposta a facer a transición que non foron eles, non? E no caso galego vese moi ben. No caso catalán, aí estuvo Tarradellas, igual que no caso vasco, aí estuvo PNV. Pero aquí a ruptura foi de moita máis envergadura, precisamente porque aquí o golpe ganou desde o principio, non? Entón, claro que falta moitos máis del Riego, pero hai moitos máis del Riego que escribiron, que anotaron, que explicaron, que deron conta do que fixeron, non? E que morreron ou estuveron morrendo hasta moi pouco tempo, non? Pero non todos foron capaces de ter unha memoria, como diría para decirlo ben, non perturbada polos verdugos como tuvo del Riego. Non sei se me explico. Sí, o que estuvo nun campo de concentración e o que sufriu, digamos, a Alemania nazi, os campos nazis, e aí está o caso de Primo Levi, costoulles moito traballo desfacerse do dominio do verdugo, non? E explicouno tamén Walter Benjamin, non? Superar o dominio do verdugo é algo que ás veces non se consigue incluso nin despois de morto o verdugo, non? Bueno, pues este é un asunto que no caso de Del Riego é moi significativo, porque él sí que é capaz de non ser contaminado polo verdugo. El identifica o verdugo, aínda que non fale del, non o recoñece, non o aprecia, e non se ve perturbado nin deturpado por él, non? Antes de rematar, Lourenzo, que valoración facemos de como está a ser este ano das letras galegas de Del Riego? Estáse cumprindo os obxectivos de achegar a súa obra a toda a sociedade galega? Pois eu penso que sí. De feito, tuve a oportunidade de estar en Vilanova de Lourenzá no acto de que ali se celebrou adicado a él, e para empezar aquel foi un acto absolutamente popular, porque ademais ele era un home popular, que sempre cultivou eso, non? Tanto este diario como algúns outras publicacións seguro que nos descubriron a onde el Riego é que ríome porque estaba aí, todo o mundo coñecía, non morreu hai tanto tempo, todo o mundo colaborou con el colaborou con todo o mundo, conviviu con nós hasta hai pouco, e de pronto descubrimos un Del Riego inmenso, moito máis grande do que parecía. Claro, porque cando uno ve a Carón, pois é un señor con un puro, simpático, en fin, que foi presidente da Academia, que traballou moito en Galaxia, pero cando un ve todo o seu traballo ao longo da vida, todo o que pasou aquel home, todo o que superou aquel home, todo o que fixo aquel home, bueno, pois hai que sacarse o sombreiro, digamos, non? Un mariñán, falando de outro mariñán, Lourenzo Fernández Prieto, que tivo a ben estar connosco neste programa especial Del Riego. Ele é catedrático de Historia Contemporánea da USC e autor do limiar do libro que centrou a nosa entrevista, Diario de Guerra, que recolle ese texto de Del Riego conservado na Fundación Penzol. E dende hai semanas é tamén membro da Real Academia Galega. Lourenzo, moitísimas grazas e ata a ocasión. Moitas gracias a vos polo interese, sempre a vosso dispor. Un placer. Antes de rematar, a Casa do Concello de Lourenzá acollerá do 4 ao 6 de setembro un curso de verán sobre Del Riego. Estará dirixido polo seguinte convidado, Enrique Monteagudo, filólogo e membro da Real Academia Galega. É un curso que organizamos a Universidade de Santiago de Compostela, está en todos os cursos de verán da Universidade, en colaboración co Concello de Lourenzá e coa Academia Galega. Eu son o director do curso, no curso van participar distintos especialistas na obra na trayectoria de Del Riego. Está dirixido a estudantes, pero ao público en xeral. Ten unha temática moi variada, por tanto, pode interesar a calquera persoa que teña unha mínima curiosidade pola cultura galega, pola trayectoria deste personaxe tan importante. Sí, porque cando falamos de Del Riego falamos de don Paco, escritor, ensayista, político, impulsor, defensor da cultura galega, tamén activista. Bueno, falamos dun home que case podríamos decir de él que foi o propio promotor do Día das Letras Galegas. Estivo tamén detrás da Fundación da Editorial Galaxia, da Fundación Penzol. Son moitos os aspectos a descubrir, non, de Del Riego. Sí, aquí non pretendemos tratar todos, pero, en fin, sí algúns dos máis importantes dos que nos suscita a figura de Del Riego dentro do que foi a cultura galega do século XX. Imos ter a Malores Villanueva, que é a súa biógrafa
así de referencia, vai na primeira xornada vai falar ela, vai o presidente da Academia, Víctor Freixanes, imos tratar logo un pouco da súa trayectoria política con xente do mundo expertos na historia, a historia contemporánea de Galicia, como Xusto Vedamendi ou Lorenzo Fernández Prieto. Imos falar tamén do seu diálogo ca diáspora, foi moi importante o diálogo que el tivo cos exiliados e cos colectivos de migración, sobre todo en América, e vai falar disso Ramón Villares e Xosé Alonso Montero. Imos falar da relación de Del Río con Lourenzá, claro, naturalmente, con aquela vila que a súa comarca, desto vai falar Manolo Román e Xosé López, que son de ali. E imos falar da súa importantísimo epistolario, aí, bueno, claro, el vive nun momento en que, sobre todo, se comunican a través de cartas, ainda nin siquiera moito por teléfono. El ten un papel moi importante digamos, en crear unha rede alrededor da cultura galega e alrededor da editorial Galaxia. Entón ten unhas epistolarios moi interesantes. Dolores Vilaveda vai falar do seu epistolario con Álvaro Cunqueiro e con Carballo Calero, por exemplo. Eu mesmo vou falar das súas cartas con o filólogo portugués Manuel Rodríguez Lapa. Vais a falar tamén da súa obra ensaística, da súa visión da paisaxe galega, Ramón Nicolás, María López Sández, naturalmente da súa relación coa editorial Galaxia, coa revista Grialas, que ele entregou o mellor, en fin, os esforzos, os seus empeños ao longo de décadas, e desto vai nos falar Xosé Manuel Soutullo, que traballou con ele en Galaxia, en Grial. Enrique Monteagudo, o director o coordinador, para ser máis exactos, dese curso de verán que se vai celebrar en setembro, precisamente aquí en Lourenzá, sobre Del Riego. En Lourenzá fixemos este programa, este tempo que dedicamos ao Laurentino, por xentileza da área de Cultura da Vicepresidencia da Diputación de Lugo. Fixémolo precisamente no Multiusos Ponte de Cuñas, onde se celebraba o acto da Real Academia Galega o pasado 17 de maio. Estiveron connosco Rocío López, alcaldesa, Manuel Román, biógrafo, Xosé Luis Fernández, membro da Mesa Don Paco, Malores Villanueva, profesora, editora, e tamén Lorenzo Fernández Prieto. Son as 2:00 en punto. Continúa a programación na sintonía de Radio Voz.